fixestes durante o día de hoxe, entonces, como se dixo un pouco no inicio das jornadas, pois agradecer, bueno, tanto ao profesorado como ao alumnado, pois, bueno, a vosa implicación, non? E ser parte activa, sobre todo, e participar destas actividades, non? E tamén, sobre todo, pois, bueno, de algo tan importante como a lingua galega. E nada, queremos pois, dar o paso ás autoridades. Entonces, queríamos un forte aplauso para a primeira persona que vai a subir, que é Victoria Quiroga, Concelleira de Cultura e Educación en Lingua do Concello de Rodes. Forte aplauso para ela. Vale, invitamos a subir tamén a María Vázquez, Concelleira de Educación e Lingua do Concello de Teo. Por favor, un forte aplauso. E que suba Luís Pérez Barral, alcalde de Ribeira, por favor. E bueno, ahora damos paso a Luís para que nos diga unhas palabras. Hola, boa noite. Que tal? Ben, espero que estiverades así a gusto, contentos e contentas en Ribeira. A verdade é que é un placer darvos a benvida a todos e a todas e tamén aos membros do xurado, profesorado, que vos implicastedes tamén nesta actividade. Falar como alcalde aquí nesta actividade a min, pois, alégrame, a verdade, porque hai uns anos estaba dese lado, estaba como técnico de normalización e tamén acudía a estes clubs de debate cos rapazas e cada rapazas. Hoxe van a ser momentos tamén de tensión, non? Cando o xurado xa diga quen son os gañadores desta proba. Pero eu quería dicirvos unha cuestión, non? Que é que hoxe aprendestedes moitísimas cousas, estou seguro de que vos van a servir no futuro. Comentaba yo tamén a Gabriela, que foi profe miña na Universidade de Santiago, que cando estudaba na Facultade de Filoloxía aprendí moitísimas cuestións que despois no día a día apliquei na política. Estou seguro de que estas xornadas de debate e as previas de preparación estou seguro de que tamén vos servirán non só no ámbito académico, senón que hoxe tamén levades ao mellor amigos e amigas para a vida e tamén que vos van a servir o día de mañán no ámbito laboral. Así que moitísimas grazas por estar en Ribeira e xa lle damos paso a esta final. Moitísimas grazas. Vale, queremos agora invitar ao ilustrísimo xurado a que suba aquí con nos. Entón, por favor, Isaac Pardo, estudante de farmacia e membro do Club de Debate de Compostela. Un forte aplauso. Vale, que suba tamén Lucía Pernas, graduada en Economía e membro tamén do Club de Debate de Compostela. Un forte aplauso tamén para Pedro Costa, xornalista. Para María José Camaño, profesora de didáctica de Lingua e Literatura da Universidade de Santiago. E por último, Gabriela Prego, profesora de Lingüística da Universidade de Santiago de Compostela. Por favor, un fortísimo aplauso. E bueno, xa non queremos demorar moito máis, vale? Vamos a darlle pasos a Pedro para que pase a ler a acta e nada, moita sorte e que vaya todo ben. Que nervios, que nervios. Bueno, imos ir sin máis dilación, imos ir lendo primeiro o nome do centro, despois a puntuación, e non están por orde, así que está dependentes, porque, bueno, vai ser todo sorpresa no final. Comezamos co CPI dos Dices, que tivo unha puntuación de 291 puntos. Vale, a continuación temos o grupo Sofistas do IES de Cacheiras, que tivo unha puntuación de 302,5 puntos. Vale, o CPR Sagrada Familia cunha puntuación de 321 puntos.
A tropa dos epicúreos, o grupo do IES de Cacheiras, 235 puntos. O CPI Eusebio Lorenzo Baleirón, 270 puntos. O grupo Freima do IES Armando Cotarelo Valledor, 212 puntos. O grupo O Clan dos Estoicos do IES de Cacheiras, 245 puntos. E por último, o IES O Carril con 324,5 puntos. Polo tanto, como din as puntuacións, pasan á fase final os equipos IES O Carril e Filipenses do CPR Sagrada Familia. Bueno, que suba o equipo Filipenses para recoller o segundo premio e fará a entrega deste segundo premio María Vázquez, concelleira de Educación e Lingua do Concello de Teo. Agora, para recibir o primeiro premio que suba o IES O Carril, vai facer entrega deste primeiro premio Victoria Quiroga, Concelleira de Cultura, Educación e Lingua do Concello de Arroz. Vale, ahora vimos a hacer todos unha foto en grupo, a xente que está aquí arriba, entonces pues, poñedevos ben para unha foto grupal, xurado, autoridades, premiados. Nada, darvos tamén o agradecemento a xente que está aí, que animamos que todas e todos estemos ano que ven no Club de Debate e IBIP Urras por o Club de Debate de Viva Lingua. IBIP!